Somos unión. Traballamos en rede co movemento asociativo. Somos participación. Promovemos a autonomía persoal. Somos nenas e mulleres. Apoiamos as nenas e mulleres con discapacidade. Somos saúde. Impulsamos a correcta intervención sociosanitaria. Somos formación. Impartimos cursos orientados ao emprego. Somos emprego. Xeramos oportunidades laborais. Somos voluntariado. Animamos a colaboración social. Somos accesibilidade. Deseñamos contornas e espazos para todas as persoas. Somos lecer. Fomentamos actividades inclusivas. Somos reivindicación. Contribuímos á participación social en igualdade. Somos presente e somos futuro. Isto é Goami. Queredes ver a nosa proposta? Arte a Fondo é un proxecto de mediación artística no que utilizamos o proceso creativo como medio de expresión e comunicación, co obxectivo de mellorar a saúde e o benestar emocional e social das persoas. Para elo, propiciamos un ambiente lúdico, positivo e libre de xuizos, onde poder expresarnos tal e como somos. As artes son un espello onde mirarnos. Utilizamos pintura, modelado, música, poesía, baile, como ferramentas creativas para conectar con nós e conectarnos entre nós, para fortalecer a autoestima e a confianza, para promover actitudes de respeto e de escoita, para reafirmar a nosa identidade, para incrementar a cohesión grupal e o sentido de pertenza, para aceptar e superar límites. E todos estes beneficios encantaríanos compartilos con vos, abrindo as portas do noso centro para que veñades participar nesta iniciativa ou desplazándonos a outros espazos comunitarios onde levala a cabo, porque desexamos de corazón contribuir ao benestar e á creación dunha sociedade máis inclusiva, máis participativa e con moita arte. Votade por nós!